Coordinadora Eólica Asinón insta a todas as formacións políticas candidatas a gobernar a Xunta a que promovan un novo modelo enerxético ao servizo do país, planificado, equilibrado, xusto e sustentável. Demandamos unha planificación enerxética ao servizo do país, que atenda as necesidades sociais e ambientais dos galegos e galegas, na que se defina un novo plano eólico. Garantías de preservación ambiental e ampliación previa da rede Natura, incorporando as comunidades veciñais de montes aos órganos de xestión. A primacía do aforro e a eficiencia enerxética sobre a xeración, apostando polo autoconsumo. A creación dunha empresa pública e galega para a produción e distribución de enerxía e unha tarifa eléctrica galega que abarate o seu prezo. Unha Galiza libre de eólica mariña. Compre mudar o actual sistema enerxético opresor co pobo galego, depredador de recursos e incompatível coa protección da nosa contorna ambiental. Necesitamos un goberno da Xunta que protexa a nosa terra do espolio eólico e aposte por unha enerxía xusta e sustentável por e para o pobo.